Anécdotas verbeneras do 2 estrellas, volumen 2. Bueno, pois isto resulta que foi, pois non hai moito tempo, a verdade, resulta que a media actuación apáganse as luces, apáganse as pantallas, apágase todo menos o sonido. Eu quedome pensando, Dios mío, que pasa? Acabaron a canción de sonar, xusto coincidía que estábamos falando, os micros sonaban con normalidade, non entendíamos nada, de repente a oscuras todo o escenario, vou para o cuadro de luces, dixo, nada, baixouse algún automático, baixouse algo, non se baixara nada, eu, que pasa, de repente vexo de refilón o portátil e digo, está o portátil apagado. E claro, o meu cerebro dice, a ver, o portátil ten batería, se vai a luz o portátil non se apaga, xa algunha vez tan sucedido que se foi a luz e o portátil queda encendido. De feito, hasta algunha vez nos dixeron, pero como se foi a luz está o portátil encendido. Porque, bueno, a xente a veces é unha cousa, o alcohol, bueno, estas cousas. E digo eu, non pode ser, non pode ser. Resulta, damos contexto, resulta que tivéramos que montar o escenario un pouco a correr porque había unha misa, había que probar son antes da misa. Que pasa? Tanta presa, olvidáraseme poñer o cargador do portátil. E tú pensas, tanto MacBook Pro, tanta historia, tanta Apple, tú pensas que nos avisou de que se estaba acabando a batería? Non, deixou-nos tiraos. Eu vou poñer unha reclamación a Steve Jobs. Que paz descanse.